Cuba Información. Estamos hoxe aquí para honrar a quen consideramos un dos nosos, porque a árbore de Fidel medrou vizosa en Cuba, pero as súas raíces están chantadas nesta terra. Presidente, soldado das ideas, camaradas Fidel, Hugo, Chávez, Castro, Ruz e Frías, Fernando Pérez, Pontevedra, ainda así, ti vives, ti desafías a quen te traizoa e a quen te nega, porque contigo están o amor e a intelixencia revolucionarios. Nas últimas décadas, a forma tan agresiva de imperialismo que a globalización, agora máis agresiva que nunca, está facendo que corran malos tempos para as clases populares e para as nacións dependentes. Cuba e Fidel son un exemplo máis necesario que nunca para todos nós. A raiola da igualdade, unha viga rolosa. Na fervenza do seu sangue, tremen xilgaro de amor. Estamos en Pontevedra con Erea do Río Igrexas, vicepresidenta da Asociación de Amizade Galego-Cubana Francisco Villamil, organizadora da homenaxe a Fidel Castro a nivel nacional galego en Pontevedra o día 29 de abril. Erea, por que esta homenaxe? Porque, bueno, lamentablemente temos que despedir o comandante e pues xa que acabábamos de celebrar o seu aniversario 90, agora temos que lembrar a súa memoria e aquí na súa terra de orixe. E de que outro feito poderían culparme sen ter que revelar os seus ocultos vicios, esa fame de sangue coa que devoran povos, esa cobiza inmensa que nunca máis se sacia, que ocultan co discurso da paz universal mentres baten sen pausa no lombo dos escravos. Fidel Castro, vida longa, loita, prisión e poder, Cuba non se vai perder o teu povo que responda. Fidel Castro, longa vida, guerra fría, bloques, muros, muros do primeiro mundo, na terra, inmensas feridas. O vento inmenso que o afirma barre as montañas e as chairas, onde os que non teñen nome, ou cuxos nomes ninguén coñece aínda, preparan na sombra labradas para datas valeiras que veremos arder. A miña mão chegou, que mão que mão, como mi irmão che falo, como mi irmão che falo. Precisamente esta homenaxe ten un significado especial respecto ao resto dos que se fixeron polo mundo, porque Galicia ten unha ligazón especial con Cuba. Sí, sí, en Galiza con Cuba, Cuba con Galiza, somos familia e a emigración e o exilio foi moi abundante e en concreto lembramos tamén a Ángel Castro, o pai de Raúl e de Fidel. Su visión universal, su humanismo, su compañerismo, su ética, sensibilidad y su visión aguda de los males del capitalismo y visión social. Sí, Fidel, los agradecidos te acompañamos. Como diría Castelao, denante mortos que escravos. América, deixe todo y ahora no son nada. América, $2.27 patacos no 17 de xaneiro de 1956. Non aguento a miña propia mente. América, cando poremos fin á guerra entre os homens? Que cosa fuera, que cosa fuera, lambada sin cantera, un amasijo hecho de cuerdas y tendones, un revoltijo de carne con madera. Foi un inmenso privilexio coñecerte en vivo.
respirarte. Tiñas tanto que decirnos, tanto que advertirnos. Mas Fidel, heróis como a ti, en que se amáis morren. ¡Viva Fidel! ¡Viva la Revolución Cubana! Hay dos que llevan la frente una estrella, hay dos que llevan vivo un cantar, hay dos que llevan la frente una estrella, hay dos que llevan vivo un cantar. Y sabemos también que hubo muchos revolucionarios cubanos de origen galega. Sí, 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 muchos galegos loitaron por la independencia na illa caribeña, empezando por o que da nome a nosa Asociación de Amizade Galego-Cubana, Francisco Villamil, que foi axudante de Agramonte e que chegou o grau de general mayor. É destino do meu amor fraterno, merecente de loubanzas no campo de batalla, dou chamán solidario de min mesmo, evanista da utopía, da flor da túa esperanza. Y entendemos que todos esos parámetros cívicos de soporte filosófico, pensante, de cómo se deben establecer las ideas conforme a realidad de las personas debe ser, la figura de Fidel es fundamental para entender este xeito, este modal de vivir o futuro y esperanza. Discurso é un curso. Durante horas e horas Fidel razona, pregunta, aprende e ensina, defende e acusa, mentres Cuba se abre paso, atoutiñando aínda, e cada paso busca camiño. Cambiar o mundo non é tarefa dunha soa persoa, por moi elevadas que sexan as capacidades desta. A mellor homenaxe que lle podemos render a Fidel tras o seu pasamento é seguirmos cooperando para construir unha sociedade máis xusta e igualitaria. Fidel seguirá vivo mentre os seus ideais sigan vivos en nós. Viva Fidel! ¡Viva!